Eu sou moi atrevido falando destas cousas de comercio internacional. Eu creo que os 30... Non, a mí gustoume moito, pero creo que os 30 estou totalmente de acordo contigo que hai esos anos previos, pero creo que os principios dos 30 son claves non só en España, sino un pouco nesa emerxencia non aparición, pero ese salto no turismo en xeral. E en parte porque ven, claro, a segunda metade do 20 foi unha etapa expansiva, onde entón esa capilaridade non só se dá en España, sino que se dá tamén noutros países, non? Entón, eu creo que un pouco, ainda que estou totalmente de acordo con a tua idea de que unha cousa son os axentes, que son os que normalmente van, e outra cousa é a política, non? E, por tanto, está moito antes nese sentido o turismo que é unha política activa. Pero, ainda que non sexa unha política... Que é moi importante a política activa, Claro. Que se pode contar como, a través de un exemplo concreto. Claro, pero eu creo que, por exemplo, nese sentido, no lado español, os anos da República, a pesar de que non, como me ben dixetes, te fixeron o que poderon, pero desde un punto de vista de intento de internacionalización e de defender España, por decirlo de alguma maneira, sí que fixeron moitas cousas, ou varias cousas, polo menos, non? Eu, por exemplo, atopeme con isto vendo tratados de comercio, deses que non é unha época coñecida como os tratados de comercio, pero deses que a veces se califican como menores, e ao lado do acordo comercial trataban de colocar precisamente financiaron barcos para subvencionar transporte neses anos, transporte de pasaxeiros e de viaxantes e de mercancía, non? Nese 32, 33, 34 foron os anos de máis anos, non? Cando había aquelas cifras que me gustaron moito, que fuches poñendo 31, 32, sempre tal, estaban en todos eses países, curiosamente, ante a dificultade de chegar a acordos cos países tradicionalmente fortes comercialmente falando, pois con Noruega, con Suecia, con Suiza, con Estados Unidos, tratando de chegar a acordos, e neses acordos iban tamén a vender a España. O corpo diplomático pedíanche que vendera. Entón, é unha política activa de poñer, pois non igual, pero é unha política de situar aí, sí, en un momento no que ademais, eu creo que tamén é importante, porque aí sí que outro tema que citaches, que é o dos cambios, como son os gigantes, a mí unha cosa que me gustaría ver, que seguro que o tes, non? Pero como se moven os turistas neses anos entre o 31 e o 35, 36, non? Eses así máis de saltos monetarios, non? Dos países a outros, porque nesa capilaridade, claro, para as clases moi altas, tanto dá que o cambio sea un pouco máis favorable ou máis desfavorable, pero para esa capilaridade desas clases medias non é relevante. É fundamental. Francia perde mercado como consecuencia do seu franco forte. Claramente, e gano a favor de España. O turismo, mira, nos anos 20, e máis, eu teño cifras para o 27 e 28, non? O saldo é negativo. Hai máis turismo emisor que turismo. E vero na actuación das agencias que se van instalando en España. Veñen a España pensando no mercado emisor español. Os españoles que se van ao estranxeiro. Nos anos 30 iso cae. Entre outras cosas porque os países máis próximos, Francia fundamentalmente, é moito máis caro. Entón, iso xoga a favor de España. España, nos anos 30, igual que sucede despois, o turismo beneficiase dos precios comparativamente máis baixos. E uns niveles de infraestructuras, tanto de transporte como de alexamento, que están a mellor algo por debaixo de outros países, pero que son equiparables. A percepción de España de finales dos 20 e dos 30 cambia sustancialmente, porque o país ten máis musculatura en términos de infraestructura turística. Ten, os que, a xente de historia política o saben moi ben, donde se reúnen e donde se concentran os comités, etc. Por exemplo, en Barcelona, collemos grandes hoteles. Por que? Porque teñen uns equipamentos en términos de telecomunicacións, por exemplo, extraordinarios, en términos de calidade de servicios. Entonces, son, no caso de Barcelona se ve moi claramente, son as sedes centrales dos comités revolucionarios, del partido de no sé qué, dos sindicatos de no sé canto, colectivízanos, e ponen os antigos, aqueles que queren, que nos enmarchan ao exterior, a traballar o seu servicio. Vale? Iso fai unha hotelería. Temos unha hotelería e logo,
ti miras a valoración, en parte financiados polo patronato, a xente que escribe a finales dos 20, xente hai unha americana que ven na Ford, desembarca en Barcelona e cruza toda España, colle de volta en Vigo, fai un libro precioso, eu sinto-me máis cómoda viaxando resto que polas autovías ou polas carreteras de alta densidade de Estados Unidos. Tranquilísimo. É certo que a hotelería de carreteras pode ser inferior e tal, pero para mí ten uns estándares de calidad moi apreciables. E o único que tal é que a gasolina en España é moito máis cara que en Francia. É a única pega, entre comillas, que pon. E logo que falamos antes da política, e se queredes con isto acabamos para non estendernos, de que exista unha organización turística. Hai unha serie de guías, non me acordo agora, miña memoria moi mala, un autor británico que fai guías de viaxe a tal país por 10 libras. Ten pagos. E ten un de España do ano 34. Ten de moitísimos países. Era un bestseller, tipo. O seu negocio era facer guías. E nos anos 30 está fomentando un viaxe de 15-20 días dándoche consellos para que a poidas facer con os libros. Nada máis. Bueno, mete a España aí, non? Entonces, en España aparecen algúns pasivos. Que a xente insultaba moito, que escupía nas estacións, vale, e tal. Pero, mira, un dos problemas das cousas que sempre teñen os británicos para viaxar a España, un dos problemas é o idioma. Vale? Entón, este problema, que é un problema de sempre moi desatar, porque en cada cidade de España, vamos, das capitales de provincia, te vas a encontrar unha oficina de turismo, na que hai un guía intérprete, que son os que financia ou cofinancia o Patronato Nacional de Turismo. É dicir, van a poder atender e darche unha información gratuita en inglés. E iso cambia, iso é posible gracias a que existe unha organización turística máis ou menos vertebrada, que non ten nin a intensidade o que sucede respecto aos anos de boom, que é moi extraordinario e excepcional, no 29-30, é que o gasto cae en turismo, en términos agregados. Da estricta administración turística, porque logo hai unha cosa que é importantísima, que o fomento do turismo é unha das cousas que comete error a xente cando analiza a política turística só como unha cousa dun organismo turístico. Non. Son máis importantes as medidas fiscales que non adopta a autoridade esta que outras para o fomento do turismo. En términos dos tarifas que se cobran os viaxeiros que baixan, das mercancías que traen esos viaxeiros, das tarifas e dos impostos que se pagan o viaxe por carretera, son máis importantes. E logo, o fomento que fan, a veces en competencia co patronato, todas as canales, digamos, diplomáticos e comerciales que ten o Estado. Hai unhas guías moi bonitas que non están utilizadas pola xente que estudia turismo, que son os informes dos cónsules. O de Gibraltar, por exemplo, ou de Viaje, ou de Bayona. Fai uns extraordinarios, a principios dos anos 20. E onde te está falando precisamente, entre outras cosas, do fomento turístico, do interés que ten e dos cambios que están producindo en Viares ou onde sea e a percepción que se está tendo da cousa. Hai unha parte, esa parte que te señalas é notabilísima, Carmen, iso vese moi ben claramente nos anos, xa que estudiou parte isto, que dentro dos mecanismos de negociación bilateral, xa claramente despois da Segunda Guerra Mundial, pero creo que antes, métese xa as cuestións turísticas, non? Ou velo nos congresos iberoamericanos dos anos 20, 22-23 e do ano 29, donde hai todas as cuestiones de todas as mercancías posibles e donde hai unha sección dedicada ao turismo. Os cataláns son moi claro, que o ves a través da documentación que é extraordinaria, da Casa América, que é un nicho que hai que... Bueno, despois, se nos fixamos nas sociedades galegas, en Brasil, eu me encontrei en Casa América un folleto de unha sociedade galega nun sitio de Brasil que se me olvida, pero que teñen unha sección de turismo pensada para viaxar a España, que aí está para nós, hai unha parte importante, temos falado cando fixemos o proxecto de
emigrantes e turismo respecto a Galicia, por exemplo, ¿no? Vale. En términos de iniciativas empresariales e de mercado posible. Vale. Aí hai campo. Bueno, pues nada, venga. Gracias.